Boas, festivaleiros, que tal? Como estades? Benvidos ao meu canal. Bueno, hoxe voume poñer así un pouco remember, un pouco sentimental, un pouco todo, porque isto se acaba, este proxecto chega ao seu fin, así que se queredes verme, pois xa está, non vos lo perdades, aí vamos. A nosa andaina polos festivais empezou no Ouren Rock, pero bueno, antes deso, como xa dixen no outro vídeo, tivemos unha aventura ca policía, na que entramos pola praza peatonal de Ourense a toda hostia. Entón o policía, pois como que nos parou e nos dixo se nos parecía normal andar así pola vida, cousa que non. Neste festival, bueno, Nerea cagouse un pouco pola pata abaixo porque encontrouse unha serpe metida aí polo medio das ervas e despois non quería baixar. Tamén estuvemos con a Raíz, que nunca pensamos que íbamos a estar con a Raíz, e sacamos unha foto chulísima. Non me acordaba, pero creo que xa o contei. Tuvemos que empuxar un coche porque se quedou atascado na entrada do parking do Ouren Rock, o Atlantic Fest. Algo que dou moito xogo para todo o verano, porque nos, eso sí, nos unha vez que empeza algo, ou seguimos, ou a coñita non se nos acaba nunca no momento. No Atlantic encontramos unha nena moi característica, que levaba unhas gafas de sol así en plan pastillera total, pegadas á cara, era moi graciosa, non? Tan pronto chegamos e ella andaba reñendo as primas ou algo así, porque para comer do plato tiñanlle que pedir permiso. Entonces, pois como que nos quedamos un pouco mirando hacia ela, porque era unha chavala bastante simpática. Mirounos, concentrada, mirou o brazo, señalou e dixo: tenía un moquito. E ademais ese festival dounos para conocer unha nova forma de bar, unha nova forma de tapería ou de como queiras. Porque Julián, en vez de ler bocatería, lee rocatería, un lugar donde aparte de darche bocadillos poñenche rock. Sin ninguna duda, espléndido. Despois chegou o Vila Blues, que, bueno, para mí o Vila Blues é un festival moi característico de Galicia Fest, porque foi a nosa primeira toma de contacto co resort no que dormimos, compartindo co equipo de sonido, que hasta ese momento non conocíamos de nada. Foi o único festival de blues ao que fomos. Ademais, claro, Vila Blues, blues, inglés. Non temos nin pajolera idea de inglés. Entonces un chaval que tocaba veunos a preguntar a Nerea máis a min se estábamos traballando. O que pasa é que nós non estamos moi familiarizadas con ese acento e nós entendíamos que quería saltar. E nós, claro, non lle podíamos dar máis información, aparte de decirle. Hasta que él, pois con distintas palabras, preguntónos así se ese era o noso traballo e como dúas paletas contestamos ya: oh, yes, yes, yes. Eso está. Despois desto chegamos ao Festival Porta América, donde a nosa maravillosa produtora, en vez de coller un hotel, pois colleu un motel de carretera. Moi bueno, con unha atención fantástica. Na nosa habitación, o sea, na miña de Julia, se te tumbabas na cama, pois tiñas como así a dereita un ventanuco, e nese ventanuco pois encendías unha luz desde a cama e vías a outra persona ducharse. A ver, non o utilizamos, porque a min como que non me salía esa curiosidade polo cuerpo, sabes? Podería vivir tranquila sin velo. Pero, se tes interesado na anatomía, un lugar espléndido para eso, sin ninguna duda. E o máis importante de ese festival, Nerea viu a Carlos Salmes. A min sangraron os oídos, pero ela viu Carlos Salmes. É algo que lamentamos moito, o noso compañeiro de seguridade non nos reconoceu, pero bueno, eso xa está amañado. Despois fomos a Ortigueira, donde nos esperaba Fran, o noso encantador Fran, que nos enseñou a súa exposición de fotos e todo o que leva de Ortigueira da Escola de Gaitas. Nese festival tamén nos parou o tráfico para facer un control de alcoholemia, que ao final non fixemos porque viron que éramos unhas chicas responsables e boas rapazas e dixéronos: continúen, tocaron-nos o capó unha ventanilla. Todavía a día de hoxe non sabemos moi ben por que tocaron unha ventanilla, pero bueno. Si sabedes por que fan eso, deixademo nos comentarios que eu estou moi intrigada. Ahora ven o Festival de Pardiñas, no que máis cousas creo que non podían pasar. Todo o que podía pasar pasou en Pardiñas.
Nós sempre vamos acompañadas dun trípode chamado Manfrotto, Manfro para os colegas, e andamos carretando con el dun lado para outro. Bueno, a Manfrotto perdímonos 2 ou 3 veces. 2 delas deixámolo suelto máis de 10 minutos, que non sabemos ainda a día de hoxe como sobreviviu. Unha das veces apoyámoslo ao lado da barra, marchamos, gravamos e de repente alguén dixo: hostia, Manfrotto onde está? Ahora fomos correndo á barra, ali seguía Manfrotto. E da outra vez que me acordo, pois foi cando fomos a comer tortilla. Non, a pedir tortilla para comer, para cenar. Que tamén volvimos a apoyar na barra esa, marchamos, anduvemos como 20 minutos sin él e de repente dixo Julia: hostia! E saliu correndo, pero como un rayo. Eu, pois dixen, pois se ela corre, eu tamén teño que correr. Fun correndo tras dela, mentre lle preguntaba: pero que pasa? Pero que pasa? E cando chegamos ao da tortilla, dixeme: Manfrotto. Pero aí está Manfrotto esperando por nós un día máis. Pois esa noite, que vai de viernes ao sábado, ocorriusenos a brillante idea de descargar un xogo que era como facer mímica para descifrar frases que non tiñan nin puñetero sentido. Nerea máis eu tiñamos que adiviñar o que estaban facendo Julia e Cristina. Entón eu empecé a facer cousas como: de pequeña non importa. E iso, pois, chegou a día de hoxe, igual que tenía un moquito. E nada, eso, que nos dura hasta o día de hoxe a coña, porque somos así de cansinas. Foi a primeira vez que usamos a 360 para vídeo. O sea, puxemos o trípode, puxemos a 360, dimos a rec e dixemos: vamos a quedar dando unha volta para non vai a ser que alguén non la toque ou algo. Apareció un neno a toda hostia correndo hacia a cámara, parouse, mirouna, e de repente vamos vendo como ese brazo se estende hacia a cámara. Entonces no vídeo vese a Julia máis a min correndo cara ao neno como dúas desesperadas, a Nerea máis a Cristina berrando desde outra esquina un no! E non as dúas correndo, tanto que o pobre neno asustouse de novo, se foi correndo ao pai casi chorando. Sinto de corazón, pero é que non nos podías joder esa cámara. Revenidas, Dios, é que este festival creo que é moi importante para todo o noso equipo porque podes decir que foi onde fixemos amigos, bueno, compañeiros de traballo, donde o pasamos ben, onde nos rimos, donde traballamos moito. Tuvemos unha serie de sentimientos encontrados moi grandes. Volvemos a dormir no resort con nosos compañeiros de sonido e, pois, ocorriusenos a brillante idea de só baixar unha chave. Creo que éramos das poucas que tiñan chaves do resort, entonces Nerea máis Cristina subiron antes e quedamos Julia máis eu tomando algo cos de sonido. O caso, eles preguntaron se tiñamos chaves da habitación e todo eso, e nos dixemos que sí, pero que tiñamos que chamar a nosa compañeira para que nos abría. Entón quedamos en ir todos xuntos. Total, fomos recoller as cousas, todo igual, non sei que, preguntamos a un dos compañeiros e dixonos que xa marcharon, entón nós, pois, marchamos para o noso resort. Chegamos ali e había un chaval que nos abría a porta e decíanos: pero onde están mis compañeros? E nós, pero non se viran xa. E non. Entón dixemos, como boas compañeras que somos, e xa que dixemos que nos abríamos a porta, vaite dormir, que nos esperamos por eles. Sentámonos ali diante, e mentras o sonido que estaba no portal para abrirnos saliu a ventana a darnos un pouco de conversación, e de aí chegaron os nosos colegas os sonidistas. E fomos todos felices para o resort. De novo neste festival perdimos a Manfrotto porque non podía ser de outra forma. Non sei por que Manfrotto quedou pois no foso dun dos escenarios. E cando Cris e Nerea quixeron marchar, iban a levar a Manfrotto para o resort. Total, que chegaron ao rollo de comunicación e non estaba Manfrotto. Falaron con outros compañeiros de fotografía que había en comunicación, despertamos a medio equipo para saber se levaran a Manfrotto, para que, total, viñeron a xunto Julia de min e eu dixera: pois a min só non me velo no foso. Ali estaba. Bueno, non, perdona, Julio pasou 5 veces porque antes del e non o viu, pero despois encontrámoslo. Algo moi importante, Revenidas, é que estuvemos con a pegatina, puiden falar con eles, puiden estar ao seu lado, sacarme fotos. Julia veu nos desnudos, daños colaterales, pero moi bonito. Foi un gran festival. Especial agradecimiento a Xoán, que sempre se portou, Xoán, organizador do Revenidas, que sempre se portou moi ben con nós en
nos dio apoio en todo o que necesitáramos, así que gracias, Xoan. Na Armadiña, que dimos unha conferencia moi bonita na que só falei eu, fixen aí un speech que tiña que ser de 20 minutos e creo que foi de 10, pero bueno, é que falei moi rápido, estaba nerviosa. No medio desa conferencia chegou un señor, bueno, no medio non, ao principio, que se me puxo diante a falar comigo, en plan, pues moi bien, me gusta mucho este proyecto, e eu... Canto compañeiras, pois aquí só vexo 3, e eu... aguantando aí como unha campeona. Despois de todo este verán, de todo o que nos pasou, só podo dar as gracias, bueno, só podemos falar o nombre de todo o noso equipo, a todas as persoas que nos axudaron a que isto fora real, a todos os organizadores que nos axudaron a ter un oco nos seus festivales, a poder cubrilos, a que este proxecto tuvera algo de valor, por axudarnos a promocionarnos e todo. Todos os que nos axudastes, a todos os grupos que nos cedestes gratuitamente as vosas cancións para facer os after movies. E nada, moitas gracias a toda a xente que apoiou o noso proxecto, como Xoan de Revenidas, Alfonso de Armadiña, Alfonso de Pardiñas, Gumer do Vila Blues, Patricia Hermida, as integrantes de Agorafobia, os integrantes de Doen, os integrantes de aquí da Ría, en especial a Gabri, los jinetes del trópico, todos vos que estades detrás de isto véndonos, aos nosos compañeiros de seguridade que, Dios, son un amor todos, pero en particular Carliños, que sempre nos ten aí para besuquearnos e darnos ánimos, o equipo de sonido que, como lles tocamos as pelotas por encima do escenario, os pobres, en particular Nachete, que fuches como un pai para nós, e Manu, un colega. Tamén a Andrea, de Comunicación do Revenidas, aos nosos compañeiros de GZ, que en principio iban a ser unha competencia, ao final todo o contrario. Bueno, seguro que me esquezo de moita xente, pero non me gustaría esquecerme de nadie, pero bueno, cousas que pasan. Esta memoria a veces está un pouco colapsada ahora mismo. Teño uns sentimentos moi encontrados, porque por un lado estou contenta de que isto teña como un fin, pero dame pena separarme de toda esta xente que joder, que sodes de puta madre, verdad? Isto nun principio rematou, hasta aquí chegamos, pero a nosa intención non é que remate aquí. Queremos seguir con este proxecto e ademais estamos recibindo moito apoio da parte de moita xente que nos viu traballar durante este verán, así que intentaremos facer todo o posible porque Galicia Fest non morra aquí. E nada máis, se vos gustou este vídeo maiña arriba, suscribidevos, campaña para recibir notificacións, redes sociais de Galicia Fest, o meu Instagram, e nada máis, que se isto remata aquí, moitas gracias, e que se non, pois seguiremos vendo polos festivales. Adeus, festivaleiros.